Eso que estades vendo aí, ese pozo, é onde termina o foxo de lobo de Pigarzos. Pigarzos é unha aldea que temos aí de frente do concello da Lama, en plena serra do Suído. E eu creo que todos sabrán o que é un foxo do lobo, ou creo que todos, ao mellor repítome moito, e bueno, conto para os que non sepan que eran un sistema de regular o lobo desde tiempos, eu creo que era o sistema de caza, eu creo que desde o principio, desde fai miles de anos. Que se facía para conducir o lobo aí e que caíra nese pozo? Pois fijarse, que agora estades vendo, muros de máis de 2 metros incluso de altura, que eran kilométricos. E algún día, e como se conducía o lobo a ese sitio? Pois mira, este sistema de regulación funcionaba da seguinte maneira: se poñían de acordo os veciños de diferentes aldeas, de diferentes barrios, bueno, lugares, e decían, tal día vamos ir ao lobo. Cando había moita abundancia de lobo, entonces, imaginarse, agora estades vendo todo isto, uns veciños salían dali, outros dali, eran distancias kilométricas, e iban xerando ruído, calquer cousa que fixera ruído. Lóxicamente, calquer animal, verdad, iba a escapar, iba a sentirse asustado, e íbano, os dali viñan andando hacia esta zona, os dalá hacia esta zona, e o que o estaban conducindo a eses animais era a un enorme embudo. Digo que estes muros chegaban a kilómetros, incluso se aproveitaban, como aí, que hai un conxunto de rochas, esas mesmas rochas que da natureza se integraban dentro do muro, ata chegar aí. Dicía antes, eu creo que dende principios desde fai miles de anos, porque a mí me recorda que en algúns conxuntos ou petróglifos eu vin escenas que podían recordar o que era este tipo de caza. Persoas, animais, e rodeándoa hacia a montaña. Hoxe, este sistema de caza, lóxicamente, non existe, pero, sin embargo, eu aínda non fai moito tempo vin algún documental, creo que pola zona de Perú, este sistema para un sistema similar, generando ruído, eran miles de personas que iban encerrando para estabular ganado que estaba no monte, non? Posiblemente fora o que se facía aquí. E eses muros impedían para que o animal escapara e ao embudo. E aí se regulaba o sistema de caza. Non sei se escoitades ou se o expliquei ben. E se non, pois repito de novo. Gracias, darlle me gusta.